O pequeno comercio xera na Mariña Lucense preto de 3.000 empregos, pero a súa saúde non é tan boa como se desexaría. Por esta razón, a Federación de Comercios da Mariña levará a cabo mañá unha iniciativa nos negocios de toda a comarca. Vai ser unha campaña sinxela, dunhas horas de reflexión, como é a proposta que fixamos entre todos para apagar as luces mañá a partir das 8 da tarde, depois dun día laboral normal e corriente, apagar as luces hasta as 12 da noite, os escaparates, atendendo a xente todo o que necesite. Unha proposta que loita porque o comercio local saque peito ante a globalización. Debe estar nesta motivación de tratar de saber e non ocultar que hai unha realidade, que é o comercio digital, pero por outro lado sí que é certo que sabemos que o comercio local forma parte dos nosos pueblos, que son veciños que, aparte de vender, tamén consumen. A institución provincial participa tamén nesta iniciativa que se levará a cabo este venres dende as 8 da tarde ata a medianoite dentro da súa colaboración coas agrupacións empresariais da provincia. E se nos sentimos pobo, parte do pobo e, polo tanto, responsables do desenvolvemento do noso pobo, cando se apaguen as luces, darémonos conta de que cando desprezamos a oportunidade de mercar no noso comercio, realmente estamos aproveitando a oportunidade de outro de condenalo a desaparecer. Porque ao final o importante é camiñar todos na mesma dirección. De ser punteiros en moitas circunstancias e ter pois, unha empregabilidade que realmente se recoñeza, serva e manteña a poboación nos sitios, pois, eu penso que a responsabilidade vai ter que ser compartida. Unha campaña de sensibilización que busca promover o pequeno comercio, porque, como di o cartel desta iniciativa, ollo, porque todos somos parte da roda.